dar ya vendida a Deputación de Pontevedro, alcalde de Valga, José Manuel Bello Maneiro, también a Carmen Gómez, teniente de alcalde do concello. Este convenio que os firmamos con Valga es un proxecto que ascende a cerca de 501.000 euros. A Deputación vai a aportar cerca de 426.000 e o Concello de Valga máis de 75.000. A actuación prevé o acondicionamento do terreo de execución de viais peonís e ciclistas e tamén, algo moi moi relevante, a restauración hidrolóxica forestal neste espacio. Vai a ser unha grande transformación que tamén ten moito que ver cos principios e objetivos da Axenda 2030. Eu creo que os alcaldes e alcaldesas desta provincia están sendo un exemplo a seguir en este tipo de cuestións de cumprimento desa senda. Ten moito que ver con esa transformación ecolóxica que está impulsando Europa e que ahora forma parte dos fondos Next Generation, pero que vai a formar parte dos próximos fondos europeos. Por lo tanto, non xa temos esa perspectiva, a temos xa incorporada e se está transformando esta provincia. Por la miña parte, agradecer a Diputación Provincial por haber aceptado o proxecto que presentou o Concello de Valga. Os organismos que están por arriba a nosa, Xunta de Galicia, Goberno Central, creo que sí que poden aprender moito. Desexando poder ver esa transformación e tamén sabendo que vai a ser unha mellor calidade de vida para a veciñanza de Valga e un modelo a seguir, non, de rehabilitación.